político ten a súa responsabilidade dentro da corporación aquí. Eu que teño claro, e ando pola calle todos os días, mandamos todos, que nos vamos a topar, eu mañán, e ti, e todos cantos estamos, os membros desta corporación, das 17 personas nos aquí, que temos que vernos cara a cara coas personas. Tu decías, que non me dan Víctor, eu vou a recordar que ti falabas do plan de Zapatero, vou te falar tamén do plan da Diputación, do plan provincial. E tamén te teño que recordar, non te sintas molesto, pero ti dixeron, mas teño unha nota, se queres ler xa aquí, de martes 24 de marzo de 2009, Pastoriza, e que as empresas de Maña carecen de calificación. Pero, sin embargo, carecen de calificación para darlle traballo. Pero, sen engano, porque ti, por a tua votación, porque vas a votaros, tenen que seguir esperando 2007, que levan de 2007 facturas aí pendientes, 2008, 2009, e moitas desas facturas que firmaxe ti e terán que seguir esperando. Pero, sin embargo, para traballar non estaban cualificados. Iso pareceme lamentable por parte do portavoz do Partido Socialista. Lamentable, moi lamentable. Pero, bueno, iso queda aí para a historia. Iso queda aí. Eu penso que ninguna empresa ten que estar autofinanciando. Aquí están os bancos para financiar, non as empresas pequenas, por moi pequeno que sea o importe. Porque aquí falaban de importes grandes, de pequenos, o que está aí. Son 682.000 euros que hai que cruzarse con eses veciños, hai que atendelos todos os días pola mañán, eses pequenos autónomos. Que é o que vas a facer aos Víctor Pastoriza? Mira, ti e máis os teus compañeiros do BNG, o único que vades a traer a Moaña é máis paro, máis miseria. Iso é o que realmente vai ser, máis peche de negocios. Con esta actitud hostil, porque eu creo que é unha actitud totalmente hostil, o que se ten a única ou a maioría dos ayuntamientos están acollendo o plan, a maioría. A situación é así, moitísimas. Por lo tanto, podemos falar do informe, claro, eu falo do informe ese demoledor, esa é unha excusa. A ver, vou xa ler o que dicía o señor Millán aquí, para que che quede claro, que non me mira. Pero mira o que dicía o señor Millán cando estaba sentado aquí. Mira, perdón, Víctor. Cando estaba sentado aquí, dicía o señor Millán. Falo de Vigo, dicía o señor Millán. Con respecto ao que dios dese informe, sabes o que decía? Mira o que decía. O señor Millán dicía que había que buscar fórmulas para incorporar o diñeiro á contabilidade. E dicía tamén, se aplicáramos la lei como sugiere el interventor, habría que cerrar el concello. Dijo respecto a la recomendación del funcionario de reducir los gastos de la misma cantidad. O sea, según o teu socio, que foi durante 4 anos, dicía que non debía facer caso ao interventor. Isto está aí para que o vea todo o mundo. Isto é terrible, Poderéis falar agora. Podemos falar esta casa, aquí non se lle controla o tempo a ninguén, cada un fala o que quer. Eu, mira, sempre que falo me gusta ter papeles, sempre. Non voto por outra forma. Importante eres. E os papeles cantan, e onde hai papeles cada falta. Foi toda unha vida así. Independientemente, tamén, por si hai, empresas que están reclamando deudas ao Concello. Hai sentencias aquí. Hai de Sergapel, hai de Roim, hai de Roser, hai de Copsa, Sesión Ambiental, Varela Dinamón, e si, multitud. E máis, Víctor, ti ao mellor non tes este informe que teño aquí firmado por o señor Millán, ao mellor ti non tes, Carmina. O Partido Popular, que dixo aquí, pediu fecha, o 3 de febreiro do 2011, 3 de febreiro do 2011, pediulle ao señor Millán unha copia dun listado do importe de xuros pagados no ano 2007, 2008, 2009, 2010, 2011. Sabes canto foi? Que non tes iso, que non te preocupaxe en pedirlo. Pois 1.690.000 euros pagamos en sentencias e en xuros. Ano 2007, 2008. Está aquí firmado. Iso é a realidade disto. É o que estamos facendo aquí. É o que estamos facendo. Mira, isto está documento pedido e máis. E é
máis, mira, José Antonio Graña Santa Clara, funcionario de escala de habilitación con carácter estatal, subescala intervención, tesoría, categoría de entrada, interventor no Concello de Moaña, en resposta á solicitud da medida de emisión dun informe sobre as obrigas reconocidas netas con cargos aos orzamentos 2007 e podo ler, mira, no 2007 intereses de préstamo, Banco Local de Caio 120.000 euros, pero, mira, intereses de préstamo van 16.000, interese de préstamo 4.000, interese de pensión, xuros de demora a Seguridade Social 234.000, xuros de sentencia de Rafael Llano de la Concha 30.000 euros, intereses de débeda de Pasco por aluviado do Real 29.000 euros, execución de sentencia judicial e lo súa de intereses 29.000 euros, execución de sentencia judicial de Toxa 100.000 euros. Iso no ano 2007, ano 2008. Papelillos de intervención, do anterior interventor, José Antonio Santa. Interese Banco 137. Sobre sentencia judicial, 2.451. Iso, como mínimo, no ano 2008. Xuros de sentencia da Playa del Ave, xuros sentencia carrocería Giral dos 9.000 euros, execución de sentencia Comenavi 1.400 euros, está falando de 2008. Vamos ao 2009, e meña, xuros de sentencia, xuros de demora, sentencias judiciales, 368.000 euros no ano 2009. Vámonos ao ano 2010, 268.000. Xuros ejecución sentencias, xuros de demora da Seguridade Social, xuros a sentencia Marcelino Bertola, pero xa unha cantidad que se nos foi de diñeiro dos vecinos de Moaña, pois 1.690.000 euros. E iso, lógicamente, é diñeiro. A ver, a realidade cal é? A realidade cal é? Danos unha oportunidade de poder axudar a pequenas empresas autónomas que viñeron no seu momento, que se lle chamaron dende aquí, ou viñeron eles a ofrecer o seu traballo, e agora que lle negamos unha oportunidade de que poidan cobrar, de acordo? A intervención fai un informe, pero aquí estamos todos apretando o seu cinturón, e teño que recordarvos que nada máis chegar aquí, nós apretamos o seu cinturón, porque eu no 2009, cando pedistes o crédito, revolvo aquí, tamén Faro de Vigo, está aquí, eu penso que estas notas que estes dan, Moaña solicitará un crédito de 1,5 millóns para pagar deudas de 2008 e 2007 a proveedores. Eu que dixen? Pois mira, está aí, el líder del PP apoia el plan financiero, pero, home, senón estarán metidos periodistas, porque seguramente yo dicen eu, pero pide que se empiece a suprimir las 4 dedicaciones exclusivas de los edines. Y eso lo dicen. Podemos seguir apretando su cinturón, pero vos financiados, tanto Bloque como PSOE, o que interpretei o que queríades facer, que para salir desta situación difícil, que hai que subir impuestos. No, non vamos a subir ningún impuesto. Ningún. Non vamos a subir ningún impuesto. Nós o que queremos é arrimar o lombo e apretar no noso cinturón. E teremos que apretaros máis, seguramente, que o apretaremos. Pero nós vimos aquí para facer gestión. Nós non vimos aquí para pedir cartos aos veciños. Oye, que vamos a subir un impuesto de circulación, vamos a subir a contribución. No. Nós estamos aquí para gestionar, para ir a Santiago e chamar ás portas que necesitamos que se fagan cousas en Moaña. E iremos tamén á Diputación, como estamos indo, porque a maioría do que se está facendo en Moaña, ahora mismo, aos vecinos non lle costa un céntimo. Iso vende a Diputación. A maioría do traballo que se está facendo. E iso é a verdadeira realidade. E hai que convivir con iso. Eu, o que vos digo, que se hai algo máis que eu poida facer, eu farei. Se teño que seguir apretando o meu cinturón, apretarei. Pero eu tamén vos pido aos demais membros da corporación que fagamos todos, que arrememos todos o lombo neste momento, porque o que nos vai a cair, eu non quero asustar a nadie, pero todos sabemos o que nos vai a cair a partir do ano. Porque o peor, a situación é que é.
é que non nos rememos o lombo toda a corporación, que somos 17, e 17 sempre poden tirar máis coi. E nós estamos pedindo o seu apoio. O apoio para pagar a unhas empresas que vos chamastes, que vos venderan material e que vos fixeran obras. Estamos pedindo o apoio para eso. Para que despois nós aquí vayamos facendo gestión e esas empresas que poidan salvarse. Iso, bueno, eu xa non me vou a parar a ler a nota, pero podíamos ler todo, pero xa conocedes, eu penso que en Moaña xa non engañamos a ninguén, nin eu, nin vos, nin nada. Aquí o que se trata, que traemos aquí algo que ven do goberno central para axudar os ayuntamientos para que lle paguen ás empresas. Iso é a realidade, non hai máis. O resto xa está todo inventado. Falar aquí hasta mañá. Eu creo que, a parte das exclusivas, teño que decirlo, non me dan prendas. No patronato, que antes había pois unha cantidade de dinheiro, se non vou repetila, canseime de repetila e repetirei na toda a vida, pero vos, o que cobraba antes 300 euros por unha comisión, vos cobra 24 euros. Iso é prestarse o cinturón no patronato. E o secretario, o alcalde sempre tuvo un secretario aí a traballar, que tiña que cobrar. Eu non teño secretario ningún. Sabes con que conto? Cos membros que hai aquí, os funcionarios que hai neste concello, cando necesito algo, yo pido, e mo fan, sin problema ningún. E non estamos pagando o secretario, iso chamase aforro. Porque, claro, eu podía pedir a unha persona con cargo de confianza e contratar a contento do mundo, pero non, aquí hai que arremar o lombo. Ademais, había unhas exclusivas, Víctor, ti cobrabas unha exclusiva. Osa persona que está no teu sitio non ten ninguna exclusiva. Ninguna, porque non pode terla. O Concello non pode pagar. Merece, non vou dicir que non. E ti tamén. Pero neste momento é o que hai. E non pode haber exclusiva. Non pode haber. A tua compañeira tamén cobraba a media exclusiva como antes. Pois ora non hai. Home, Valentín tamén tiña outra exclusiva. Ahora non a ten. Perdón. Quer decir, intentamos aforrar. Bueno, o de Valentín decir que sí que estamos cotizando a Seguridade Social porque cumplimos coa lei. Estamos cotizando, pero non cobra, non traballa co Concello, non cobra. Pero dentro do Concello é o gasto que temos, pero nós cumplimos coa lei. Iso é a realidade. E o alcalde de Moaña cobra a mitad do que cobraba o anterior alcalde. A mitad. Iso é verdade. A verdade é que decirla sempre. Eu, como vivo en Moaña, son de Moaña, e gusta matar coa cabeza ben alta por Moaña, e teño moi claro, vou seguir predicando o que dixen na oposición cando estaba aí, e dixen que había que suprimir exclusivas e suprimir. E teremos que suprimir moitas cousas máis, pero todos. Momentos de arrimar o lombo. Eu podía falar hasta mañá porque me sobran papeles. Non quero ni aburrir, nin cansar. A situación é que é. Eu sei que mañán, cando levanto o teléfono e me chamo unha empresa, oye, aprobaste o Pradanico por parte do particular, tiñámoslo claro. Moi claro. Ora, iso da tedes un minuto, se queredes, un peso, e podedes pensar ben, porque aquí non se trata de colgar medallas ninguna. Trátase de que empresas que están esperando que do ano 2007, 2008, 2009 que poden comprar. Non se trata ni de máis que iso. E ao resto, pasamos á votación. Podo falar un minuto. Primeiro que xa non sei de que estamos falando. Xa non sei cal é o punto que estamos discutindo. Xa non sei cal é o punto. Segundo. Compórtase usted como o líder da oposición, é o alcalde, por favor. Sitúese que é o alcalde, usted. Ainda non sabe. É o alcalde, non é o líder da oposición, é o alcalde. Terceiro, efectivamente, coas obras que licitamos do Plan E, todas aquelas obras onde se pudo dar entrada a empresas de Moaña, deuselle entrada. E xa quixera usted ter a posibilidade de licitar as obras que non licitamos e que non executamos como as do Plan E. E cuarto, e recordo yo para que non se lle pase, que debería saber usted que todas as persoas que traballan para o Concello,
teñen que ter contrato laboral. Recorde, por favor. Venga, vamos a votar. Vamos a votar, venga. Votos a favor da proposta. 8 votos a favor. Abstencións. Votos en contra. 9.